Ola, moi bons días a todos e todas. Dende o Colexio Pedro Caselles queremos darvos as grazas por convidarnos a este acto de conmemoración do Día dos Dereitos da Infancia. Chámome Ada, e estes son os meus compañeiros, Martín, Pedro, Ana e aquel Jorge. A nós tocounos o dereito á participación, por iso estamos aquí para seguir os seguintes pasos. Primeiro, investigamos que é o dereito da participación. A participación está recollida nun documento que firmaron varios países para o seu cumprimento. Primeiro, vamos a repasalos coa nosa mascota Lucas. Os dereitos do neno son a participación, a educación, a atención médica, a protección, a nacionalidade, o nome, a comprensión, a alimentación, o xogo, a vivenda, a familia e o amor. Logo pensamos que era o noso tema, o noso dereito que lle tocaba traballar ao noso colexio, que é o dereito á participación. Polo que nos respecta ao dereito á participación, significa que debemos ser consultados sobre as situacións que a nos afectan. Isto non significa que nos afecta e que debes respetarse a nosa opinión e escoitarse e terse en conta. Isto non significa que vayamos facer sempre o que queramos, senón que debemos facer casos maiores, senón que debemos aconsellarnos e axudarnos por eles. Isto axúdanos a medrar e madurar. Agora, cada compañeiro ou compañeira fixo unha ou varias propostas sobre os dereitos da infancia. Claramente, estas propostas teñen que ver cos nenos e nenas tomiñeses. Hubo moitas propostas e foi difícil elegir, pero ao final escollemos tres. Hoxe, facendo uso da participación que vosotros nos deixades, vamos expoñelas aquí. Primeira proposta, creación dun centro de día infantil. Estas propostas son dignas, xa que os pais tengan dificultade de conciliar a súa vida laboral coa familiar. Traballan polas tardes, a veces non temos quen nos atenda. Este espazo estaría aberto de luns a venres polas tardes, pero non se trata de facer unha gardería. Estaríamos con menos da nosa idade, non moi grandes, non moi pequenos, pero que non se nota a diferencia. As actividades que propoñemos son estudar, facer deberes, xogar, ler, ver a televisión, ver películas e facer algún obradoiro de cociña, xadrez, contacontos, reciclaxe, pintura, música, idiomas, informática, prensa, etc. A segunda proposta que os traemos é a do voluntariado infantil. Este voluntariado podería realizar varias funcións, como por exemplo, colaborar na limpeza e cuidado dos espacios públicos e naturais, como por exemplo, ríos, rúas, parques, aceras, etc. Recollida e cuidado de animais abandonados mentre non son adoptados. Realizar actividades cos maiores en algún centro social, como por exemplo, lectura de contos, conversa, compartir xogos, contar historias, etc. E por último, colaborar nas festas, como por exemplo na de Navidad, de Entroido, todas as festas populares. A nosa terceira proposta é facer un mercadiño solidario no que os nenos podríamos intercambiar roupa, xoguetes e libros. Neste tamén se podría vender estes artículos para dar ese diñeiro ás familias máis necesitadas do concello de Tomiño. Agora vamos facerle unhas preguntas á alcaldesa. Primeiro, que xa sabemos que está en marcha un proxecto para unha biblioteca municipal. Pero para cando? Nós xa tivemos algunhas propostas para cando este feita esta biblioteca. Por exemplo,
facer contacontos, tamén animación á lectura, chamar a algúns escritores para que nos veñan a explicar sobre os seus libros, etc. A piscina municipal para cando? Hai moitos concellos que teñen piscina municipal e Tomiño non ten. Isto supón un custo importante de diñeiro e de tempo para levarnos ali. En pleno século XXI, isto é unha necesidade. Grazas a todos e a todas por convidarnos a este acto, e moitas grazas. Ahora, a nosa alcaldesa Sandra quería darlle este libriño con as nosas propostas para que non se lle olvide.